un bico. Bueno, temos, é un placer presentar a Xurxo, é a segunda vez que está canda nós, pero desta vez non quixemos, o sea, bueno, cando pensamos na conferencia inicial destas xornadas, querendo falar de poesía, porque nesta primeira tarde se falará bastante de algunhas das poéticas que se poden atopar ou se poden descubrir dende e na biblioteca escolar, pois a verdad que foi unha cousa bastante que nos xurdiu no equipo da asesoría de bibliotecas. Pensamos, por Xurxo Mariños, vos acordades daquel discurso que deu, bueno, concerto case, daquel discurso que deu nuns premios dunha editorial deste país, que acudimos varios dos que estábamos ali presentes, que, pois Xurxo fixo aquel discurso, e dixemos, se chamamos a Xurxo. E temos a sorte de que Xurxo é un dos nosos científicos xenerosos, que temos moitos neste país, que están exercendo os seus traballos de investigación, obviamente, pero que tamén están axudando a divulgación científica, están axudando os educadores e educadoras na medida en que están pasando polos institutos, axudando a vincular os mozos e as mozas non solamente coa cultura en xeral e coa cultura científica en particular. Pero sabemos que é un humanista e que ademais é moi xeneroso, e en canto lle propuxen a cousa dixo que lle gustaba moito a idea, e aquí o temos. Bueno, para as persoas que non coñecedes a Xurxo, tedes un dossier con algunhas notas de todas as persoas que nos acompañan, fundamentalmente as persoas que fan as intervencións plenarias. Xurxo é biólogo, é doutor en Ciencias Biolóxicas pola Universidade de Santiago, profesor do Departamento de Medicina da Universidade da Coruña. É membro da sección de Ciencia, Natureza e Sociedade do Consello da Cultura Galega, é neurofisiólogo, foi parte do grupo de investigación Neurocon da UDC, que é a Universidade da Coruña, así como de varias sociedades científicas. Ten publicados traballos de investigación diversos e procurando unha interacción sempre co mundo das humanidades, que é algo que a nós nos chama moita atención e por iso acudimos a él. Publicados libros como Os dados do reloxeiro, Ciencia amena con mentes inquietas, polo Consello da Cultura Galega, ou Pó de estrelas, tamén unha publicación do Consello da Cultura Galega en 2008, ou un libro que está en todas as bibliotecas dos centros educativos de secundaria de Galicia, que é Neurociencia para Julia, publicado no 2012, e outro libro que para nós, para os que estamos no equipo de bibliotecas, foi unha ledicia cando vimos, preocupados como estamos porque haxa textos de calidade de divulgación en galego nos centros educativos, cando se publicou Terra, Ciencias, Aventuras e Sorpresas dunha viaxe arredor do mundo, a verdad que nos alegramos moito. Sabemos que é un libro que tamén produce moita satisfacción aos lectores e ás lectoras. El misterio de la mente simbólica, cerebro, lenguaje e evolución é a última publicación, digamos, de divulgación na que nos, digamos, proporcionaches, e estamos aí, estás aí moito coa lingua. Algo nos va a contar de eso, non? Colabora en portales como culturagalega.org, naucas.com, organiza café teatros científicos, desenvolve outras actividades de divulgación como os discursos shows ou os monólogos do Espacio de Ciencia e Tecnoloxía da Tau Vegano Conexións. No ano 2011 levou o premio especial, ou concedéronselle o premio especial do xurado do primeiro certamen FECIT, que sabedes que é a Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía. En 2014, un premio Tesla de divulgación. Nos encontramos, en definitiva, diante dun científico que traballa e investiga no seu campo, pero que tamén se dedica a divulgación e a contribuir cos seus traballos á divulgación, á educación da nosa mocidade, e por iso lle agradecemos moito. Pero, ademais, é unha persoa que escribe que dá gusto lerlle. Que queres que che diga? Sí. Eu vos ler unha cousa moi pequeniña, O esbirro da iguana. En pleno Océano Pacífico, sobre a liña do Ecuador e a uns 1000 kilómetros da costa do Ecuador, hai unha terra de tartarugas xigantes, iguanas terrestres e mariñas, quenllas, lobos mariños, mascatos de pés azuis, pelícanos, fragatas, cangrexos, fantasmas, raias, pingüíns, flamencos, pimpíns e calandras. Todos eses animais e moitos máis pasean con relativa tranquilidade pola terra, o mar e o ar das Illas Galápagos. A maioría das especies que viven naquelas illas non se atopan en ningún outro lugar do planeta. Son, ademais, relativamente doados de observar, xa que apenas teñen medo dos seres humanos.
non tiveron tempo de aprendelo. Deixo vos con Xurs. Tira isto? Sí. Bueno, Cristina, moitísimas grazas por confiar en mí. Cristina, Paz e o resto do magnífico equipo de bibliotecas escolares. Nada, moitísimas grazas por asistir un día tan fermoso como hoxe a este evento. E, en efecto, Cristina e o resto do equipo me pediron si podía falar de ciencia e poesía e lle dixen que me parecía moi boa a idea porque é algo que realmente nunca considerei separado, non? Cando pensaba en que podía contar aquí, comecei pensando na charliña esa que ti escoitaches, que se titulaba Unha pedra negra. Logo falarei dela. Está aquí. Veño cargado de pedras. Ahora perdín unha, logo a busco. E outra pedra. Bueno, esta é unha charla que ten un prólogo. E o prólogo é para presentarvos a esta muller que se chama Helen Keller. A mellor, algunhas xa a coñecedes. Helen Keller era unha persoa xordocega. A mí me chama moitísimo a atención as persoas xordocegas. Hai varias preguntas que me resultan extremadamente interesantes. Non sei se algunha vez, por exemplo... Bueno, hai dúas preguntas que me resultan fascinantes. Unha é, antes de que aprenda unha linguaxe, antes de que unha persoa xordocega asimile o feito de que os seres humanos nos comunicamos mediante un sistema de referencias simbólicas mediante o cal pois as cousas, as ideas, as podemos representar mediante algún tipo de símbolo, de representación simbólica máis ou menos abstracta. Antes de que lle entre eso na cabeza, que hai na súa mente? Que hai aí dentro da mente dunha persoa xordocega que está encerrada nese mundo, que non ten máis remedio que interaccionar co resto dos seres humanos e do planeta mediante o tacto e os sentidos químicos, o gusto e o olfato? Esa é unha pregunta que eu me pregunto cando penso nas persoas como Helen Keller. E outra é, como se lle ensina a alguén que é xordocego unha linguaxe? Como se lle fai asimilar na súa mente que temos un sistema de comunicación simbólica que nos permite precisamente falar non só do que temos diante e do que podemos tocar con o noso tacto, sino de calquer cousa, inda que non este diante ou inda que existise hai 2000 anos. Pois, Helen Keller puxo moi fácil porque realmente ela aprendeu, puxo moi fácil cando eu me pregunto estas cousas porque ela, desde logo que aprendeu inglés, escribiu moito. Ten varios libros, ten un libro no que pois relata a súa biografía, a autobiografía, e ten este pequeno libro de ensaios que se chama O mundo no que eu vivo, en donde conta que antes de que existise, de que prendese esa chispa do simbolismo na súa mente, que foi algo así como cando tiña, bueno, algo así como cando non. Foi cando tiña uns 7 anos de idade. Ela estivo sin ningún tipo de educación realmente formal, movéndose como un bicho salvaxe correteando polo mundo, pero sin ningún tipo de educación, ata que chegou esta profesora que se chamaba Anne Sullivan, cando Helen tiña 7 anos. Nesta foto ten 8 anos. Ben, pois, Helen di que antes do momento en donde prendeu a chispa do simbolismo e da linguaxe, tiña un estado de vixilia, claro, pero non había ningún tipo de consciencia do eu. Non tiña consciencia da súa propia existencia, non tiña ningún tipo de sentimento de amor para os demais, porque tampouco tiña existencia, pensaba, así reflexionaba, sobre nada. Dice, vivía nun mundo baleiro no que non había nin pasado, nin presente, nin futuro. E isto é fascinante, como realmente unha mente quedaría así, hasta que non recibe a linguaxe, non? A linguaxe realmente nos construe a mente, nos construe o eu. E
e sobre todo unha persoa que é xordocega. E respecto a outra pregunta de como se fai para que unha persoa xordocega pois asimile a idea da linguaxe, pois cada persoa é distinta e haberá moitos momentos. Helen Keller tivo como unha especie de momento de epifanía cando chegou Anne Sullivan. Foi un día no que Anne lle puxo unha man debaixo dun chorro de auga, a auga escorrentaba pola súa man, esa cousa extraña, non? Que lle calmaba a sede. De cando en vez non sabía nin o que era a sede, porque non tiña palabras, e ao mesmo tempo na outra man lle facía o xesto, na lingua de xestos que se utiliza para os sordomudos, non? É unha linguaxe xestual, pero como non ven os xestos se estampan na man, non? Entón, ao mesmo momento lle facía o xesto de auga repetidas veces. E aí, pois, asimilou que lle estaban transmitindo o símbolo desa cousa. Todos nós realmente aprendemos nalgún momento da nosa vida esta relación do simbolismo, pero o facemos sin ningún tipo de problema. En algún momento, pois, pasamos a comprender que cando pronunciamos os fonemas auga, máxicamente pois se nos dá esa cousa que queremos, non? Que nos calma a sede e que molla e que ten esa textura tan extraña. E o facemos sin problema, pero no caso dos xordocegos ten unha significación especial. Por iso a mí me chama moito a atención. Despois, Helen Keller pois tivo unha vida realmente extraordinaria. Non aprendeu inglés, pero tamén estudou alemán, francés, latín, grego. Se fixo un personaxe moi coñecido. Non sei se podería considerar unha persoa de altas capacidades, incluso sendo xordocega, non sei que pensará a señora conselleira, pero desde logo que tiña altísimas capacidades, incluso sendo xordocega. Pois mirade, por que vos conto isto? Nalgún momento da historia evolutiva dos seres humanos, tuvo que existir un momento de epifanía similar. Tivo que existir un momento en donde os propios Homo sapiens, é dicir, os seres humanos modernos, ou algunha outra especie de humano, Homo antecessor, ou Homo heidelbergensis, Homo erectus, Homo habilis, ou incluso incluso os australopitecos, bueno, é máis pouco probable, nalgún momento, algunha destas especies, algún grupo de humanos destas especies ou de australopitecos tivo que facerse consciente da idea de simbolismo, de que é posible representar algo do mundo sin que este diante, mediante un símbolo que pode ser máis ou menos arbitrario, e que iso é útil porque precisamente te permite levar no bolsillo calquera cousa. Se tes un símbolo para elefante, pois podes levar no bolsillo o elefante e o enseñas cando queres, elefante, non? Iso tivo que acontecer en algún momento. A idea é que tivo que pasar nos últimos 2 millóns de anos. E isto era o prólogo da charla. E agora empezo a charla, que se titula O rastro que deixamos na herba ou outras reflexións sobre a poesía da ciencia. Esta é unha imaxe, pode parecer unha imaxe moi simple, pero tamén pode ser moi evocadora se tedes unha mentalidade poética. A herba levemente flexionada polo peso, neste caso dun ser humano, pero podería ser de calquer animal. Hoxe estaría mollada tamén. Ante esta imaxe, o extraordinario poeta irlandés John Butler Yeats, pois, ante esta imaxe ou algunha outra, probablemente non da pisada dun ser humano, senón a mellor como quedou a herba despois de que un animal estivese tendido nela, Yeats escribiu un poema, era un pouco máis longo que este é un fragmento, que decía iso: porque a herba da montaña non pode máis que conservar a forma alí donde a lebre de montaña se deitou. Este é Yeats. Por que poño este exemplo de Yeats? Porque Yeats era un extraordinario poeta que renegaba da ciencia. Formaba parte dun grupo de poetas que comenzaron a ter así como moito medo ao avance científico e ao avance tecnolóxico no romanticismo. Non consideraban que a ciencia podía ser unha fonte de inspiración poética, nin de reflexión, todo o contrario. Era algo que, como decían os poetas románticos franceses, secaba o corazón, non? Desencanta a natureza e seca o corazón.
non eran únicamente os románticos franceses, non? Tamén os románticos ingleses. John Keats decía isto: Newton destruiu a poesía do arco da vella ao reducilo a un prisma. E un contemporáneo de Keats non son o mesmo, David Lawrence, opinaba algo mesmo. De feito, Lawrence era bastante máis arroutado respecto a isto, non? O coñecemento matou o sol, non? Este é o mundo da ciencia, seco e estéril, no que habita a mente abstracta. E precisamente, estos xa están mortos, pero bueno, o que quería dicir é que estaban completamente confundidos, non? Quería comenzar con esta idea. Entón, eu pensaba, imagino agora, por exemplo, hoxe en día, unha persoa, unha investigadora que este traballando en paleoantropoloxía, ou calquera de nós, despois de ler un libro sobre divulgación científica sobre a evolución humana, ou de paleoantropoloxía, ou de lingüística, que saímos a caminar polo prado e vemos isto, non? Vemos así a erva leve e docemente machacada polo peso, neste caso de un ser humano, pero podía ser un animal. Entonces, si tes esa información científica metida dentro da cabeza, eres consciente de que o que vos estaba dicindo antes, que en algún momento tivo que prender a chispa do simbolismo dos seres humanos, e este é un gran misterio, desde o punto de vista da paleoantropoloxía, da lingüística, da neurociencia, non se ten nin idea de que puido ser o que fixo que os seres humanos desenvolvéramos o pensamento simbólico e, polo tanto, con el a linguaxe, que é algo que fai parte da nosa esencia, é algo esencial do que somos. Pois unha persoa con eso na cabeza paseando, pois podía producir un poema como de Yeats, pero tamén podía dicir demo. Pero si isto é unha representación simbólica extraordinaria, neste caso de un ser humano. As pegadas, o rastro que deixamos na erva, é un exemplo magnífico de simbolismo. Ten ata estructura sintáctica, non? Porque hai unha organización espacial e temporal, e ten unha característica da linguaxe, que é desplazamento, porque nos está falando de algo que sucedeu antes no tempo. Hai moito metido aí, dentro de un rastro, dentro dunhas pegadas. E desde logo que os nosos ancestros de hai 2 millóns de anos, en algún momento, tiveron que botar man das pegadas para a súa propia supervivencia. E seguro que en algún momento, pois, bueno, seguro que en algún momento non. É unha idea bastante fermosa pensar que foron precisamente estes símbolos o que puido prender a chispa do simbolismo nos seres humanos. Realmente non hai moitas máis hipóteses. Se manexan, desde o punto de vista da paleoantropoloxía e da lingüística, pois unhas cuantas, pero esta de que as pegadas puideron ser o que despertou o simbolismo e con el a linguaxe nos seres humanos é como moi simple, moi elegante, e está aí. Sigue estando hoxe en día, non? Hoxe, a próxima vez que vayades a pasear por unha praia, vos quedades a mirar nas frases que van construindo as gaivotas cando van camiñando pola area, pois aí podedes pensar que estades observando algo que ao millor foi o que fixo que neste instante teñades e poseades linguaxe. Hai moito nunha pegada. Ou, cando estaba pensando sobre isto, tamén pensas que esta paleoantropóloga que está pasando pola erva podía tamén inspirarse lendo o propio poema de Yeats. Yeats podía non pensar na ciencia, pero sí que podía inspirar ás mentes científicas. Bueno, esta idea de relacionar este poema de Yeats co despertar do simbolismo nos seres humanos debido ás pegadas non é miña, está nun libro de Richard Dawkins que abunda precisamente nesto que quero tratar hoxe, que é a gran capacidade que ten a ciencia de evocar todo tipo de metáforas e que ten unha extraordinaria capacidade poética. Os exemplos que acabo de poñer de poetas que renegan da ciencia, pois, realmente non é o común, non? Pero non é o normal. A poesía, pois, supoño que na inmensa maioría dos casos, pois sempre se deu conta de que a ciencia non é algo seco e estéril, senón que pode producir realmente un incremento da frecuencia cardíaca que conduza a un poema. Digo que desde sempre, realmente. Este Lucrecio, no século I antes da nosa era, escribiu
un gran poema, que é un libro extraordinario, moi recomendable, que é sobre a natureza das cousas. Ele escribiu no latín, De Rerum Natura. É un magnífico tratado da filosofía de Epicuro e da física atómica de Demócrito e de Leucipo. É un libro que se lee moi ben, ademais. É un poema que ten máis de 2000 anos. Incluso os románticos franceses pois tamén louvaban a ciencia. Había os que dicían que non, pero este é un romántico francés, Gaudin de la Brenellerie, que estaba contentísimo polo que podedes ver de que William Herschel descubrise o planeta Urano. Iba Herschel todo feliz perseguindo e observando ao planeta Urano. E hoxe en día, aquí na nosa terra, pois tamén temos magníficas e magníficos poetas que deixan que se lles meta por todas as venas dos poemas a ciencia. Marilar Aleixandre, Xavier Queipo ou Estíbaliz Espinosa. Estíbaliz Espinosa publicou o ano pasado un libro, Curiosidade, que está inzado de ciencia por todas partes. Os poemas de Estíbaliz Espinosa non se cortan nada para meter todo tipo de ideas que teñen que ver co coñecemento científico. Ademais, vese que Estíbaliz disfruta moitísimo co coñecemento da ciencia e que lle gusta tinguir aos seus poemas de ciencia. Este é outro exemplo. Bebe de preguntas que sigan dando sede. Unha recomendación, por si non o coñecedes, a revista Litoral, que fai uns monográficos moi interesantes, sacou xa hai algúns anos, pero estos monográficos siguen estando disponibles todo o tempo, precisamente sobre o tema da poesía e da ciencia. Neste caso, é sobre todo das poesías que tratan da ciencia. Entón, aí queda esa recomendación. Pero eu, nesta breve charla, realmente do que quero falar é da ciencia, da poesía que hai na ciencia. Non das poesías que tratan a ciencia, sino da capacidade poética da ciencia. Moitos científicos e divulgadoras e divulgadores pois xa o transmiten continuamente. Hai un comentario bastante coñecido de este señor, seguro que o coñecedes, é Richard Feynman, un físico teórico. Era un tipo bastante peculiar. Así, esa postura que ten así de repanchingao, todo tranquilo, pois transmite bastante ben a súa forma de ser. E Richard Feynman, nunha entrevista, pois decía o que é a esencia da miña mensaxe nesta charla, que ti podes ser un científico seco e estéril, pero realmente, na maior parte dos casos, pode ser unha personalidade que se dedica á ciencia ou que che gusta a ciencia, apreciar a poesía, pero si ao mesmo tempo tes coñecemento científico, estás cubrindo a túa mente dunha capa máis de coñecemento que te vai a proveer de metáforas e de capacidade de gozo do que nos rodea. E Feynman o decía falando dun amigo seu que escoitamos a Feynman porque vos poño un pequeno montaxe en donde escoitamos a voz de Feynman. Ten un inglés que se entende bastante ben, pero está traducido ao castelán a esencia do que vai dicindo. I have a friend who's an artist, and he's sometimes taken a view which I don't agree with very well. He'll hold up a flower and say, look how beautiful it is, and I'll agree. And he says, you see, as I as an artist can see how beautiful this is, but you as a scientist, take this all apart and it becomes a dull thing. And I think that he's kind of nutty. First of all, the beauty that he sees is available to other people and to me too. I believe, although I may not be quite as refined as aesthetically as he is, that I can appreciate the beauty of the flower. At the same time, I see much more about the flower than he sees. I could imagine the cells in there, the complicated actions inside, which also have a beauty. I mean, it's not just beauty at this dimension of 1 centimeter, there's also beauty at the smaller dimensions. The inner structure, also the processes. The fact that the colors and the flower evolved in order to attract insects to pollinate it is interesting. It means that insects can see the color. It adds a question. Does this aesthetic sense also exist in the lower forms? Why is it aesthetic? All kinds of interesting questions which the science knowledge only adds to the
excitement, the mystery, and the awe of a flower. It only adds. I don't understand how it subtracts. Bueno, o que di Feynman é que a ciencia únicamente engade, non subtrae nada, da igual. Pois, si tes coñecemento científico, pois aínda mellor. Entón, quero poñer algúns exemplos desto. E, ademais, hai algo que seguro que xa tedes clarísimo, é que a transmisión do coñecemento científico ou a asimilación de algúns aspectos do coñecemento científico non ten por que ser algo abstruso, algo complicado, igual que podemos gozar da música sin ter ningún tipo de coñecementos, por exemplo, sin saber tocar un instrumento ou ter coñecementos de solfeo, pois tamén podemos gozar plenamente da ciencia, dos produtos da ciencia e da poesía que vai xurdindo do que facer científico. E, entón, pois vos poño algúns exemplos. O simpático é que se pode poñer unha infinidade de exemplos, porque casi calquera cousa que se agarre no noso planeta, cando se observa desde o prisma da ciencia, pois nos pode dar unha visión realmente extraordinaria. E eu, hai pouco, o que decía Cristina, tiven que dar unha pequena charla ante un auditorio que estaba formado casi na súa totalidade por persoas do mundo das humanidades, poetas, escritoras. Non sei se había algunha científica ou científico experimental, algunha podía haber. Entón eu pensei precisamente en transmitir eso, que ti podes ir paseando por aí e atopar unha cousa. Eu pensaba nunha pedra negra, pensei en algo que fose feo, non? Inicialmente a charla esta titulei 3 pedras negras, porque pensei en 3 tipos de pedras negras. E hoxe vos traigo 2 desas. Das 3 vou falarvos de 2. Vou falar brevemente do que comentaba antes Cristina e logo doutra. Entón, eu decía, se ti vas camiñando por aí e atopas unha pedra negra, pois, ao mellor, pode gustarche a pedra negra. En principio pensaba que podía ser algo feo, non? E se eres William Butler Yeats, pois, te apartas, non? E sigues caminando. Pero, se eres William Butler Yeats con unha aplicación de coñecemento científico sobre esa pedra negra, pois te podes dar conta de cousas fascinantes. Por exemplo, esta pedra negra. Esta en concreto, bueno, esta é un pouco especial, non? A seguinte non, a seguinte é perralleira de todo, non? A tedes na casa. Esta o mellor tamén. Isto é un meteorito. Entón, o fascinante de este meteorito, de moitos meteoritos, non son todos iguais, é que o único, bueno, é un meteorito de ferro, é casi todo ferro, pesa bastante, ten moita densidade, e ten unhas pingas de níquel. O único lugar coñecido en todo o universo polos seres humanos en donde se puido facer isto, en donde se puido fraguar isto, é no interior dunha estrela, porque o interior das estrelas é o único lugar en donde, mediante un proceso que se chama fusión termonuclear, se van formando átomos cada vez máis pesados, se van fusionando e se van formando átomos cada vez máis pesados. A enerxía dunha estrela normal non ten máis poder que chegar a fusionar ferro. É dicir, non forma nada máis pesado, unha estrela así estándar. De tal xeito que no núcleo das estrelas se vai acumulando ferro, e o núcleo das estrelas é unha gran bola de ferro. Algúnas desas estrelas reventan como supernovas e sementan por aí de ferro de outras cousas o universo, e iso lle pasou a unha estrela, lle pasa a moitas, pero a unha estrela lle pasou eso, botou ferro por fora, e un cacho dese ferro foi atraído pola gravitación do planeta Terra, atravesou a atmosfera, pumba, era o suficientemente grande como para non desintegrarse de todo, chegou ao planeta Terra. E iso é o que estou agarrando eu agora coas miñas mans. Agora mesmo, literalmente, isto non fai falta ni siquiera beber 3 vasos de viño e construir unha cousa así poética que non teña que ver coa realidade. Literalmente estou agarrando o corazón dunha estrela, un fragmento do corazón dunha estrela. E esta cousa tan poderosa, que a mí me parece moi intensa, ten esa intensidade grazas a que teñemos o coñecemento científico da movida que vos acabo de contar, grazas a ese coñecemento científico. Nesa charla que estou dicindo, que decía Cristina, era corta e non podía seguir dicindo máis cousas, pero se pode seguir dicindo cousas profundamente poéticas relacionadas con isto. Por qué? Realmente, nas estrelas se forxan todos os átomos que coñecemos, excepto o hidróxeno, que
se formou pouco despois do Big Bang, xunto con algunhas trazas de helio e algún outro elemento, pero esencialmente todo se vai forxando nas estelas, non? As estelas comezan funcionando hidróxeno para formar helio e despois, eso sigue, se teñen tempo e enerxía, van formando todos os outros átomos, todos. Van formando átomos de carbono, de nitróxeno, de oxígeno, de sodio, de potasio, de magnesio, de tal maneira que o calcio dos vosos dentes, dos vosos osos, o ferro da vosa hemoglobina, o carbono de todas as vosas moléculas orgánicas, todos os átomos excepto o hidróxeno, que fan parte agora do voso corpo, todos se formaron no interior de algunha estrela que xa non existe, porque tivo que reventar. Despois a estrela rebenta, sementa o cosmos de pó estelar, que son todos esos átomos, e entonces, en algún momento, tamén pola atracción gravitatoria, se forman estrelas e planetas, neste caso o planeta Terra, e nós estamos formados polos repolos e as patacas e o que vamos comendo, que está formado por átomos do planeta Terra, non? Así que esta idea, eso que se conta moitas veces, non? De que somos pó de estrelas, tampouco é unha licencia poética, é física pura, é ciencia pura e dura. Somos literalmente pó de estrelas, pero é profundamente evocador, poético. Pero había máis pedras negras, claro, eu pensaba, vou poñer a William Butler Yeats pasando por aí nunha cousa que lle pega unha patada sin máis, non? Porque hai moito. Carbón, non? Carbón. Carbón fósil. Non, unha perrallada así, non? Entonces, este é un trozo de carbón. Eu teño este que me gusta moito, ese da foto. Porque este é un carbón, debeu de caerselle algún barco, se convertiu nun canto rodado, entón me gusta moito. É un carbón estéticamente bonito. Bueno, estética e o tacto, non? É bonito tamén o tacto. Bueno, entonces, que pasa con un cacho de carbón? Bueno, pois, hai algo fermosísimo, porque tamén, nun sentido moi literal, aquí dentro están aprisionados os rayos de sol que hai uns 300 millóns de anos foron absorbidos por algunha planta. Cando se trata de carbón fósil, tamén todo este símil vale para, todo o que vou a comentar, vale para o carbón vegetal que utilizamos para facer o churrasco, só que sería simplemente hai menos tempo. No? É o mismo, é exactamente igual. Entonces, no carbón vegetal do churrasco e no carbón fósil, que tamén se pode utilizar para o churrasco, pero é menos común, están literalmente aprisionados os rayos de sol, porque eses rayos de sol foron absorbidos por algún vegetal para, mediante a fotosíntese, roubarlle carbono á atmosfera, a esa atmosfera de 300 millóns de anos. Con ese carbono formaron moléculas orgánicas que lle serviron a esa planta. Tamén ocurriu algo moi interesante, e é que o carbono se separou do oxígeno, da molécula de CO2. Teñen unha afinidade extraordinaria o carbono polo oxígeno. Son dous átomos que están profundamente enamorados e teñen unha atracción intensísima. Aí se separou. Fotosíntesis, ras, se separa, e aquí guardamos os rayos de sol. Entonces, cando lle prendemos lume a un anaco de carbón, cando iniciamos o proceso de combustión, eso se consigue cando se alcanza o que se chama temperatura de ignición, que no carbón da churrascada son uns 350 graus cando lle metedes aí lume, no carbón fósil un poquitín máis. Cando lle prendemos lume ao carbón, se inicia unha reacción de combustión, a reacción de combustión é super simple, consiste en que o carbono, que levaba 300 millóns de anos separado do oxígeno, ten a posibilidade de volver a unirse co oxígeno. Se une co oxígeno dunha maneira realmente violenta. Levaban 300 millóns de anos separados. Ras. Se é unha planta, se é carbono vegetal, poden levar unhas cuantas decenas de anos. Ben, eso libera enerxía, se libera a enerxía que estaba aí almacenada neses enlaces, e produce luz e calor, de tal maneira que dunha maneira non moi abstracta, bastante literal, a luz a calor que observades cando estades esperando que se faga a carne do churrasco, é luz que estaba aprisionada aí dentro dese anaco de carbón. E se utilizades carbón fósil, pois estades liberando a luz do sol, luz que en algún momento foi absorbida por algunha planta e que despois de 300 millóns de anos sale aí para fora.
Isto é o que podemos decir, bueno, unha cousa que se pode sacar pois dun anaco de carbón. Prácticamente con calquera cousa, non? Calquera cousa, se metemos o filtro do coñecemento científico, pois podemos chegar realmente a conclusións moi evocadoras e moi poéticas. E despois hai moitas outras cousas que son produto da ciencia e da tecnoloxía que, por suposto, tamén son intensas, non? E son exemplos como máis doado, porque sempre son super fashion, non? Moi espectaculares e moi así. Pero hai un que a mí me gusta especialmente, e que o teño contado varias veces para iniciar. Hai unhas charlas que dou a veces sobre pensamento crítico e filosofía da ciencia, e moitas veces as inicio con isto, que é contar a intensidade a que pode chegar os logros do ser humano, os logros tecnolóxicos do ser humano, non? E estou falando da exploración espacial. Ese astro que tedes aí é especialmente interesante. Estou me referindo a este. Ese de aí. Eso é Titán. Titán foi descoberto por un astrónomo holandés, Huygens, hai uns 400 anos, algo menos, 300 e pico anos. E sempre foi un problema de astro, non? Porque ten unha atmosfera moi densa. Entón, por medios ópticos non se ve nada. Ti queres estudar o que hai aí, podes construir o telescopio óptico máis poderoso do planeta que non vas ver nada, porque ten unha atmosfera densísima. Un desastre de planeta, non? Aí non hai maneira. Sin embargo, pois ten un tamaño maior que o da nosa Lúa, é unha Lúa como biche desde Saturno, e os humanos sempre estivemos moi interesados en coñecer que había debaixo desa atmosfera de Titán. Que pode haber aí? Por que non o vemos? Por que non nos deixa ver? Que segredos está agochando Titán? Entón, que facemos os seres humanos? Lanzamos un ollo electrónico a Titán. 1.600 millóns de kilómetros de distancia. Ojito, 1.600 millóns de kilómetros de distancia. A nave espacial que se mandou para ali, que se chamaba Cassini, tardou 7 anos en chegar ali, viaxando a decenas de miles de kilómetros por hora. Decenas de miles de kilómetros por hora. 7 anos. O proxecto tardou 20 anos en desenvolverse. Entón, os seres humanos decimos, iba a dicir, me cago no demo, decimos, rayos, vamos a enviar un ollo para que atravese a atmosfera de Titán e así poder ver o que hai. Somos así de impresionantes, os seres humanos. Iso se fixo. Este proxecto fantástico, fermosísimo, e que encheu as mentes das persoas que seguían este proxecto de poesía, que se chamaba Cassini-Huygens, porque, bueno, a Cassini se suicidou hai pouco tempo. Non sei se os que seguides as noticias da Astronomía Today, pois suicidouse, tirouse de cabeza e meteuse dentro de Saturno. O fermosísimo é que enviamos unha nave que se chamaba Cassini, que levaba unha sonda consigo, a sonda Huygens, non? Levaba a sonda Huygens consigo. E o couso é, cando a Cassini chegou a xunto de Titán, pois deixou caer a sonda Huygens, non? Que se caeu atraída pola atmosfera de Titán. A medida que ia caendo, esta é a sonda Titán, para que vos fagades unha idea do tamaño, era un bichaco, non? Así, bueno, pois caeu así. A medida que ia caendo, como non se sabía o que había debaixo, non se sabía se sobreviviría, se ia a estampar moi rápido ou que fose, pois ia caendo a Huygens e arriba estaba a nave Cassini e a Huygens iba enviando información continuamente, non? Continuamente información. Pip, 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 non? Iba enviando información. E ao mesmo tempo, por si se estampa a cousa e non temos máis tempo, tamén a Cassini lle enviaba información ao planeta Terra. A información que lle envía a Cassini ao planeta Terra vai a velocidade da luz. Pois tardaba uns 70 minutos, para que vos imaginades o que son 1.600 millóns de kilómetros de distancia. Bien, pois o día que eso sucedeu foi o 14 de xaneiro de 2005. E eu estaba pegado ao ordenador, porque nesa época xa había internet. Resulta que a Axencia Espacial Europea, a ESA, estaba retransmitindo todo o que podía en directo. Bueno, con 70 minutos de delay, ¿no? De retraso, pero todo en directo.
estábamos todos esperando, sabíamos que era algo moi interesante, saber que había debaixo. E todos os frikis estábamos aí pegados ao ordenador, aí atrás, con ADSL, ¿no? A ver se chegaba. A ver as primeiras imaxes, que hai aí debaixo? E foi super bonito. E entón, o que ides a ver agora é un vídeo, é dicir, unha reconstrucción. A sonda iba caendo e tomando esa información. E o que enviou a as casas foron unhas fotos estáticas do que había, pero despois se pode reconstruir toda a baixada. E é moi bonito, como digo, esta caída da sonda Huygens atravesando a atmosfera. E, bueno, isto é o Sol, isto é para situarnos, o Sol, Terra, Lúa. É unha reconstrucción de como estaban todas estes astros ese día, 14 de xaneiro de 2004. 4 ou 2005, xa non me lembro o que é. 2005. Saturno, este é Titán. Aquí tedes vai aparecer a velocidade a que estaba sendo atraída a sonda. Isto de momento é unha animación, pero no momento en que nos acheguemos máis van a ser imaxes reais. 20.000 km por hora. Estamos a 50.000 km de altitude de Titán. Bueno, descende moi rápido porque a esta velocidade xa vestí, non? Bueno, 30.000 km de altitude. Entón, mirade, este instante é a recreación do momento en que por primeira vez os seres humanos puidemos meter a cabeza aí dentro e ver que había debaixo desa atmosfera. E pouco a pouco, cando ia caendo a sonda Huygens, os seres humanos vimos que aí abaixo había montañas, e había vales, e había ríos, e había lagos que logo soupemos que eran de metano e de etano. E se queredes saber se estampou ou non, pois chegou abaixo e durou uns minutiños, transmitindo a boa de Huygens. Este foi realmente un momento que para mí me parecía profundamente poético do coñecemento dos seres humanos. E logo hai xente que pensa que non seguimos descubrindo mundos, non? Este é un mundo que descubrimos hai nada. Descubrimos un consorcio de países internacionales, estaba aí a ESA, a NASA, algunha axencia espacial máis. Bueno, estos eran exemplos que quería poñer de esa capacidade poética da ciencia, e agora vou a ir rematando con uns comentarios sobre tamén a tecnoloxía, non? O coñecemento científico, como estou insistindo, pois ten toda esta capacidade de evocación. E a tecnoloxía, por algunha razón, quero facer dos comentarios de dúas cousas da tecnoloxía. Unha é que, por algunha razón, os produtos que construímos os seres humanos, os produtos tecnolóxicos, son estéticamente fermosos, e non teñen por que selo, pero tendemos a facelos así, estéticamente fermosos. Non sabemos moi ben, non hai unha razón, non? Iso é, e esta tamén, é unha machada de pedra achelense, unha machada que se chaman tamén bifaces porque teñen unha simetría bilateral. Estas bifaces, esta é un pouco máis tosca porque esta atopouse no mar, estaba golpeada polo mar, estaba convertíndose nun canto rodado, está deslocalizada para a arqueoloxía, non está ligada a ningún estrato, é daqui de Galicia e ten entre 200.000 e 300.000 anos. Bueno, pois, as bifaces teñen unha forma de lágrima e unha simetría bilateral que é totalmente prescindible para a súa función. A súa función, ou unha das súas principais funcións, era conseguir un fío finiño, o máis afiado posible, para cortar o coiro das bestas ou de calquer animal ao que se quixese acceder, e cortar a carne e cortar o oso. Pensade nunha cousa, un ser humano, sen unha ferramenta destas, porque a veces pensamos, unha ferramenta tan tosca, para que lles valería, non? Tan unha cousa así. Pensade que calquera de nós, se estamos diante dunha vaca morta e queremos comela, é complicadísimo, porque primeiro temos que romper o coiro. E como facemos para romper o coiro? Un gran depredador, un felino ten uns colmillos afiados, non? Unhas garras, e pode romper. Pero un ser humano, non? Entón, por iso é tremendamente útil o deseñar unha cousa que corta, ser conscientes de que podemos cortar, non? Esa carne.
Entón teñen unha elegancia completamente innecesaria, sin embargo, as facían así. Esta, de feito, ten outra idea, bueno, ten outra, eu non sei que pensaría, vou meterme moito con William Butler Yeats, porque é o exemplo que puxen, non deixedes de ler a William Butler Yeats, que é un poeta extraordinario, foi un poeta extraordinario, un poeta irlandés extraordinario. Pero ele ao mellor vai camiñando e ves, isto é unha pedra aí, unha pedra, e sigo pensando aí tras nas cousas da poesía, non? Bueno. E entonces, desde o punto de vista do coñecemento que nos transmite a ciencia, eu agora mesmo estou agarrando a unha pedra que foi esculpida por unha especie humana que non era Homo sapiens. Isto é máis antigo. Os Homo sapiens, como sabedes, chegamos aquí hai 45.000 anos. E isto ten entre 200.000 e 300.000. Entón, outra especie de humano estivo agarrando isto e esculpindo, con unha mente distinta, dándolle golpes aí coa pedra. Un Homo heidelbergensis ou un Homo antecesor ou incluso un Homo neandertalensis. Non o sabemos. E agora, pois, en vez de pateala, grazas a esa capacidade que nos dá a ciencia de gozar incluso dunha pedra rota, pois podemos gozar dela, precisamente deso. E despois hai, por suposto, non? Calquer creación tecnolóxica que desenvolvemos os seres humanos, a revestimos de elegancia e de poesía, non sei por qué. Non? É super común, podedes pensar pois, nunha instalación de arte, de videoarte ou non sei, calquera cousa. Realmente a tecnoloxía terminamos dándolle un barniz ou usándoa tamén para a creación artística e poética. Eu quería poñer o exemplo da fotografía. O exemplo da fotografía é especialmente interesante porque tamén, cando a fotografía se empezou a facer accesible a prácticamente todo o mundo, a mediados do siglo XIX, pois tamén moitas persoas opinaban que era algo frío e seco, non? Nada que ver con, pois, coa representación que podes facer, coa representación artística unha acuarela da Catedral de Milán, non? Logo lle sacas unha fotografía e está así, super perfecta, super quieta, non? Así, super, así. E como sabedes, non, a fotografía ten unhas capacidades extraordinarias de transmitir emocións e, ademais, ten estas capacidades manexando únicamente 3 elementos. E que esa é unha das cousas que a fan fermosamente elegante, porque a fotografía, bueno, isto en concreto é para comentar a fotografía, de paso que falo dela, isto é un loro de montaña, un kea, fotografado nos Alpes do Sur, en Nova Zelandia. É un bicho de montaña que está en lugares realmente inaccesibles. E entón a fotografía, ti manexas a luz únicamente, o que controlas é a cantidade de luz, e como queres que se fixe o obxecto respecto ao seu movimento, únicamente controlando a apertura do diafragma, a velocidade de obturación e a sensibilidade do sensor, do tipo de sensor que queiras, unha película de toda a vida ou agora un sensor electrónico. E con iso pois, podes captar calquera cousa, non? Isto é unha anciá nunha illa en Vietnam. E incluso podes captar coa fotografía. Que pensarían esas persoas que pensaban que era unha cousa fría e que o captaba todo? Podes captar cousas que non se ven, como a brisa dunha tarde de xullo, que é o que tedes aí. Esa brisa que está mecendo levemente esas espigas. Non todas, porque como era unha brisa moi tenue non podía movelas todas, só movía algunhas. Non? Ben, e entonces, claro, podemos estar pensando, moi ben, vale, a ciencia nos provee de un montón de capacidade poética e de metáforas, pero tamén é verdad que cada vez que vamos coñecendo máis cousas, pois vamos tendo menos misterios, vamos tendo menos capacidade de reflexionar sobre o que non coñecemos, porque vamos coñecendo, vamos enchendo o mundo de etiquetas e de cousas. E iso, pois, é xusto todo o contrario, tampouco é así. E vos poño unha reflexión, vos comento unha reflexión, un símil, non sei se é un símil ou unha metáfora, que fai un bo amigo meu que se chama Juan Ignacio
López Iglesias Iñaco. E el, para que quede claro, para deixar claro que é unha idea equivocada, eso de que a ciencia nos elimina aos misterios, lle gusta facer este símil co círculo de luz. Un círculo de luz pequeno, pois ten unha circunferencia, que tamén é pequena, en donde está o límite entre a luz e a escuridade. Esa circunferencia nun círculo de luz pequena, non? A luz sería o coñecemento da ciencia. Esa zona de fronteira entre a luz e a escuridade son os misterios aos que temos acceso. Son as preguntas coas que nos podemos meter, que son así de grandes, as preguntas, non? A medida que aumenta o coñecemento científico, pois o círculo de luz aumenta, a cantidade de preguntas que nos podemos respostar tamén vai aumentando de maneira exponencial, ademais. O límite entre a luz e a escuridade vai increcendo dunha maneira extraordinaria. Temos cada vez máis misterios, máis cousas que respostar, máis capacidade de xeración de metáforas, máis capacidade de asombro. De maneira que nin siquiera pensando que a ciencia nos vai exportando todas as preguntas, podemos pensar que nos destroza os misterios. Non é así, non? Bueno, e xa remato. Bueno, vai rematar este señor con unha frase. Estou seguro que moitos de vos xa escoitastes este párrafo de Carl Sagan, pero a mí me resulta tan evocador, estive pensando si rematar ou non, pero me resulta tan evocador que me parecía unha boa forma de rematar. E transmite moi ben como cando ti revistes unha mente de coñecemento científico podes atopar pensamentos profundos incluso en un píxel de luz. Por eso me parece intenso esta reflexión do señor Carl Sagan. O que pasaba aquí era o seguinte: cando a nave Voyager 1 estaba a 6.000 millóns de kilómetros de distancia do planeta Terra, lembrade que antes falaba de 1.600 millóns de kilómetros de distancia, isto xa son 6.000 millóns. Eso é moitísimo. Eso teria que ir para facer o símil hasta, non sei, salirme bastante de aquí. Bueno, cando a nave Voyager 1 estaba a 6.000 millóns de distancia do planeta Terra, Sagan lle suxeriu ao equipo que controlaba a nave que se xirase para co seu sistema óptico que tomara unha foto da Terra. E a gran parte da xente lle pareceu unha estupidez suprema. Pois non se ia a ver nada, tomar unha foto da Terra, pero na cabeza de Sagan, que era realmente un poeta, pois había unha idea moi profunda e quería que quedase aí. Entón, cando se xira a Voyager 1 e toma unha imaxe da Terra, o que saca isto. Menuda pasada, non vos parece? Un puntazo de foto, non? Bueno, aquí o que hai son, isto é a óptica da nave, pois, claro, lle dá un pouco de esgueira así a luz do sol e crea esta especie de efectos, que isto é a luz do sol, non? Interaccionando coa óptica da nave. E resulta que o planeta Terra é este punto azul pálido. Esa cousa de aí, ese píxel de aí é o planeta Terra. E entonces, observando ese punto azul pálido, calquera persoa que non teña metida a aplicación na cabeza do coñecemento que hai detrás, pois dice, bueno, punto azul pálido, tal. Pero Sagan dixo isto. Entón, ahora escoitades a Sagan. Estaba pensando, na rede, en YouTube, hai un mogollón hai moitísimas recreacións destas palabras, non? E tamén está a traducción. Sabedes que o traductor de Sagan ao español é unha voz maravillosa, ten unha voz extraordinaria. Estou dudando entre unha e outra. Pero, ao final, deixei a voz original de Sagan cos subtítulos, porque tamén ten unha dicción moi fermosa, non? E isto é a súa reflexión, observando este punto azul pálido. From this distant vantage point, the Earth might not seem of any particular interest. But for us, it's different.
Consider again that dot. That's here. That's home. That's us. On it, everyone you love, everyone you know, everyone you ever heard of, every human being who ever was, lived out their lives. The aggregate of our joy and suffering, thousands of confident religions, ideologies, and economic doctrines, every hunter and forager, every hero and coward, every creator and destroyer of civilization, every king and peasant, every young couple in love, every mother and father, hopeful child, inventor and explorer, every teacher of morals, every corrupt politician, every superstar, every supreme leader, every saint and sinner in the history of our species lived there, on the mote of dust, suspended in a sunbeam. The Earth is a very small stage in a vast cosmic arena. Think of the rivers of blood spilled by all those generals and emperors, so that in glory and triumph they could become the momentary masters of a fraction of a dot. Think of the endless cruelties visited by the inhabitants of one corner of this pixel on the scarcely distinguishable inhabitants of some other corner. How frequent their misunderstandings, how eager they are to kill one another, how fervent their hatreds. Our posturings, our imagined self-importance, the delusion that we have some privileged position in the universe, are challenged by this point of pale light. Our planet is a lonely speck in the great enveloping cosmic dark. In our obscurity, in all this vastness, there is no hint that help will come from elsewhere to save us from ourselves. The Earth is the only world known so far to harbor life. There is nowhere else, at least in the near future, to which our species could migrate. Visit? Yes. Settle? Not yet. Like it or not, for the moment, the Earth is where we make our stand. It has been said that astronomy is a humbling and character-building experience. There is perhaps no better demonstration of the folly of human conceits than this distant image of our tiny world. To me, it underscores our responsibility to deal more kindly with one another and to preserve and cherish the pale blue dot, the only home we've ever known. Entón, cando eu estaba... Bueno, tiña un prólogo esta charla e ten un microepílogo. Cando estaba preparando esta charla, volvín a ler o libro de Estíbaliz Espinosa para inspirarme e para buscar tamén algúns fragmentos. E cando cheguei ao final, pois está esta páxina onde se di cando se imprimiu. E resulta que o que pon é que este libro rematouse de imprimir o 9 de novembro de 2017. Exactamente hai un ano. Non, e digo eu, vaya. E sigue esta nota. 199 anos despois do nacemento de Maria Mitchell, a primeira muller astrónoma profesional e a primeira en reivindicar a necesidade das mulleres e da poesía na ciencia. Así que celebremos o 200 aniversario de Maria Mitchell. Moitas grazas. Cho perdonamos, que nos faz chorar. Me parece que foi unha coincidencia fermosísima, non? E que encima topases. Bueno, unha charla fermosísima, eu creo que neste momento falo en nome de todo o equipo. Non podíamos ter mellor comezo para estas xornadas, creo que todas as cabeciñas están en este momento pensando en todas as ideas que xermolan, non? Arredor da ciencia, da poesía e
todo o que nos contaches e todo o que se pode facer nos centros. Temos un pouquiño de tempo. Alguén querería facer algunha pregunta, algunha cuestión, algunha reflexión? Temos un pouquiño de tempo e hai compañeros e compañeras con micro por aí que ao mellor podemos aproveitar. Algunha palabra? Non? Quedou todo claro. Quedou todo claro. Desde logo, a mí me impactaron moitas cosas o texto final que utilizaches fantástico e esta última casualidade. En todo caso, quen di que non hai casualidades, non? Aí xa poderíamos falar moito. Non sei se queres engadir algunha cousa máis, Xurxo? Non. Levo unha hora falando, non está ben. Levas unha hora falando. Nos agradecemos, sobre todo, tamén, eso, un pouco que decía ao principio, non? Ese traballo que estás facendo tamén de apoiar a divulgación científica, está axudando a moitos compañeros e compañeras que desde os equipos de biblioteca e os departamentos de ciencias están vinculando rapaces e rapazas ao gusto por aprender, ao gusto por descubrir, ao gusto por coñecer finalmente, non? Nada, agradecemosche esa colaboración que sempre tes co mundo educativo, que estás moi próximo a nós e te agradecemos, por suposto, que estuveras hoxe con nós e nada, seguiremos tirando de ti. Gracias a vos. Agradecendo polos teus libros. Unha última cousa, estas veces que necesitamos coñecer a veces entre todos ou recoñecer cosas que pasan nun país pequeniño como Galicia, donde temos unha lista, un grupo de científicos que están apoiando a divulgación científica, facendo un traballo de extensión, non? Do que se está, do mundo da ciencia e vinculando o mundo educativo. Moitos das persoas que, aquí con nós estuveron Xurxo, estuveron Jorge Mira, estuvo Ángel Carracedo, calquera deles tres xa pasaron polas bibliotecas escolares, están apadriñando bibliotecas escolares. Temos unha sorte que non nos damos conta hasta que somos capaces de saírnos un pouco, non? E ver o lonxe, non? O que allá nos demos conta. Temos agora unha pequena pausa, unha pausa breve, e despois sabedes que nos dividimos nas dúas salas, na sala Obradoiro, que está según saímos á dereita, e nesta sala. En principio, como, se queredes podemos, se me ocurre, que esa pausa de un cuarto de hora facémolo agora, entonces a menos cuarto, menos 10, como moito, pois estamos cada unha na sala que consideredes máis do voso interese, e eu xa me despido ata mañán, que nos veremos aquí ás 10 da mañán tamén con moita puntualidade. Moitas gracias a todos. Quedou chula, non? Sí, moito, me alegro moitísimo.